Por que en galego non hai acentos circunflexos como en portugués? En portugués hai 3 tipos de acento gráfico: grave, agudo e circunflexo. E simplificando, o grave úsase para marcar contraccións. Vou à tua casa. O agudo para indicar vogal aberta. Órfão. Estética. E o circunflexo para marcar unha vogal pechada. Pêssego. Estômago. Estómago. Con o pechado, pois en galego é con o aberto. Estómago. Estômago. En galego tamén temos vogais abertas e pechadas, pero só usamos o acento agudo. Pero por qué? O principal motivo é que temos bastantes palabras con dúas pronuncias posibles, as dúas igual de válidas e correctas. Mira estes mapas. Media Galicia di hora e outra media hora. Pasa o mesmo con ela, ela, con tempo e tempo ou con ollo e ollo. Así que os que fixeron a norma do galego optaron por non complicar a cousa. Dígocho eu.